O Instituto de Eficiencia Energética de Galicia mediante a resolución da concesión de subvencións a proxectos de aforro e eficiencia energética para as instalacións de iluminación pública exterior existentes nos concellos de Galicia, concedeu ao Concello do Porto do Son cerca de 41.000 euros para unha obra que ascende a 49.000 euros. O Concello recibeu por parte do ENEGA, do Instituto Energético de Galicia, pois é unha resolución favorable para pois, sustituir puntos de iluminación pública. Non? Trataríase, polo tanto, dunha subvención que ascende a 49.122 euros e cos que se contempla cambiar 223 puntos de luz. Principalmente bueno, pois van ser lámparas de halos inoduros metálicos que bueno, pois, teñen un consumo de 50 vatios e de equipos auxiliares electrónicos. Isto que vai traer consigo? Bueno, pois, que o Concello aforrará ao ano máis de 85.000 kilovatios a hora. Bueno, hai unhas zonas que se van ver beneficiadas, que se trata de Carballosa, Santa Clara de Novas en San Pedro, e as Laxeles, a Rúa da Iglesia, aquí no casco urbano do Son. Por outra banda, bueno, pois tamén enviamos unha documentación para optar a unha subvención para proxectos térmicos de biomasa. Isto, bueno, pois nos, na Casa de Cultura de Portosín, cando se realizou, deixouse prevista, bueno, pois a unha instalación para acometer ali unha caldeira de biomasa, o sea, con pérez. Bueno, pois nos presentamos a documentación para esta subvención e, bueno, INEGA pois, nos aportou financiación para este gasto e les pedían, aportando 26.700 euros e nos o restante hasta os 33.383 euros. Quero decir que ata agora a Casa de Cultura de Portosín non tiña calefacción, si estaban os emisores térmicos, pero bueno, faltaba a caldeira, que neste caso xa digo unha caldeira de biomasa, que bueno, polas súas características, pois ocupa máis cunha caldeira convencional, pero que a Casa de Cultura de Portosín, cando se fixo, bueno, pois preveuse esta posibilidade. Por lo tanto, podemos decir que este inverno, por fin, a Casa de Cultura de Portosín vai ter calefacción. Parte destas subvencións que temos concedidas é polo forro que vamos a ter no Concello de Porto Son, porque, bueno, pois a facturación que temos aquí en Lexética é importantísima, entón, bueno, o que buscamos con este cambio de luminarias e máis con esta cadeira de biomasa, pois é isto, que o Concello de Porto Son teña un aforro económico bastante importante. Obra na que se contempla a sustitución de 223 puntos de luz. Trátase de cambiar as lámpadas e equipos auxiliares por lámpadas de haloxenuros metálicos de 50 vatios, equipos auxiliares electrónicos con reducción de triple nivel. As zonas que se verán beneficiadas son Carballosa, Santa Clara de Novas, na parroquia de San Pedro, as Laxieles e a Rúa Iglesia do casco urbano do Son. Con estas actuacións, o Concello de Porto do Son aforrará o ano aproximadamente 85.000 kWh. O Concello de Porto do Son tamén tivo unha resolución favorable por parte do INEGA sobre a liña de subvencións aos proxectos dinamizadores das áreas rurais de Galicia para proxectos térmicos de biomasa. Neste caso, a obra mediante a cal o Concello pretende instalar unha caldeira de biomasa na Casa da Cultura de Portosín para poder dotala de calefacción ascende a máis de 33.000 euros, dos que o INEGA aportaría máis de 26.000.